Moi bo día. Bo día e grazas por estar aquí nesta comparecencia de prensa na que imos dar conta dos asuntos aprobados na Xunta de Goberno que vimos de celebrar e que ascenden a máis de 8,5 millóns de euros. O detalle, aprobamos unha axuda de preto de 86.000 euros para Campo Lameiro no marco do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Lanzamos un novo programa dirixido á xuventude da provincia, Xuventude a Máis, dotado con preto de 100.000 euros. Adxudicamos o contrato para a xestión do programa Lecer en Familia 2026, ao que destinamos 180.000 euros. Diriximos máis de 2,2 millóns de euros á xestión do Servizo de Recollida de Animais abandonados na provincia e do Centro de Acollida e Protección de Animais de Armenteiro, o CAN, para os anos 2026 e 2027. Investimos máis de 2,7 millóns na mellora das estradas provinciais e aprobamos as liñas de axudas do Servizo de Acción Comunitaria para o 2026, valoradas en máis de 3,2 millóns de euros. E comezamos e facémolo por un piar desta provincia, a nosa xuventude, porque aprobamos as bases reguladoras do Xuventude a Máis, un novo programa de obradoiros de benestar, creatividade ou sostibilidade dotado con preto de 100.000 euros. Está dirixido para concellos de menos de 20.000 habitantes, aos que lles imos a ofrecer 102 obradoiros para que estes, a súa vez, poidan ofrecer a mocidade empadroada nas súas localidades. O detalle, aquí cada concello vai a poder dispoñer entre 2 e 4 obradoiros para mozos con idades comprendidas entre os 16 e 35 anos. En total, as actividades de 20 horas de duración e para grupos de entre 7 e 15 mozos e mozas. Contemplan propostas de benestar, creatividade e a conexión coa contorna. E deste xeito, no marco da área temática de habilidades para o benestar e o cuidado persoal, temos deseñado actividades sobre economía de fogar, seguridade básica para a mocidade, primeiros auxilios e defensa persoal, sobre cociña, nutrición e mitos alimentarios ou sobre saúde mental. No que respecta á expresión artística e cultural, ofrecemos obradoiros de DJ, de iniciación á música tradicional galega, de edición de vídeo e fotografía, de deseño e produción e creación de produtos gráficos ou mesmo de merchandising. E no que respecta ao bloque de coidado e conexión coa contorna, propoñemos actividades relacionadas co sendeirismo, coa orientación e interpretación do patrimonio natural, coa horta urbana e xestión biolóxica do solo, coa reciclaxe de mobles e obxectos e tamén con actividades que teñan que ver co adestramento canino. E como imos proceder? Nunha primeira fase, que terá lugar entre o 19 de xaneiro e o 6 de febreiro do vindeiro ano, abriremos o plazo para que os concellos interesados neste programa Xuventude a Máis presenten as súas solicitudes e elixan tamén as temáticas dos obradoiros que son do seu interese. Unha vez rematado ese prazo, activamos as engranaxes todas para contratar o desenvolvemento destos obradoiros. Un desenvolvemento que terá lugar entre setembro do ano 2026 e marzo do 2027. Así que, unha vez máis, traballamos para que todas as ferramentas que temos a disposición da xuventude se poida avanzar e o fagamos con medidas en base a todo iso que nos trasladaron e que recollemos na estrategia que vamos a dar cobertura na medida das posibilidades. En xuventude, este programa, agora pasamos cas familias, porque hoxe axudicamos o contrato para o desenvolvemento do programa Lecer en Familia 2026 dotado con 180.000 euros. Un programa do que xa vos falei en conferencias de prensa anteriores, que ofertamos preto de 3.000 prazas para que familias con menores a cargo poidan disfrutar dun tempo de ocio en hotéis da provincia, en réximen de media pensión, entre o cuarto trimestre do ano 26 e o primeiro do ano 27. E como xa vos dixen noutra ocasión, o plazo de presentación de solicitudes para beneficiarse deste programa abre o 1 de abril
pecha o 15 de abril. Anotade ben as datas, porque é un programa que ten moitísima demanda e que a solicitude fora de prazo non sexa un problema. E é un programa que neste momento están a disfrutar tamén 3.000 persoas. E cambiamos agora de terzo. Falamos de deporte e hoxe aprobamos unha axuda valorada en preto de 86.000 euros para que o Concello de Campo Lameiro financie a adaptación das instalacións e contorna das piscinas municipais. Trátase dunha axuda enmarcada no segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas que, como sabedes, neste ano 2025 contou cun orzamento de 8 millóns de euros. E con estes recursos, Campo Lameiro, que, insisto, ascende a preto de 86.000 euros, vanse a distribuir 3.000 para a redacción do proxecto e os 83.000 restantes para a execución da obra de adaptación das instalacións e contorna das piscinas municipais na zona da Chanciña. E aproveito para dicirlles que ata o 5 de xaneiro do ano 2026 os concellos teñen a posibilidade de solicitar as axudas ao abeiro do terceiro Plan de Infraestructuras Deportivas, dotado tamén con 8 millóns de euros. 3 plans extraordinarios que puxemos en marcha que suman un total de 20 millóns de euros. E seguimos falando de concellos, en este caso, pois, de sostibilidade, porque hoxe aprobamos máis de 2,2 millóns de euros para a xestión do CAN e o Servizo de Recollida de Animais para o período 26-27, 2026-2027. De feito, a través do CAN estamos a atender a 52 concellos da provincia, realizamos máis de 20.000 intervencións a través dos cales atendemos unha media de 250 e 300 animais nas instalacións da Armenteira. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos dun servicio que se está a realizar tan ben e tan acollido pola cidadanía nas instalacións que temos en Armenteira. E apostamos por mudar o modelo de xestión, pasando da recollida e mantemento a un modelo sostible de recollida de animais e entrega en adopción, o que está a provocar tasas que duplican valores anteriores. Para que vos fagades unha idea, durante os anos 24 e 25 chegouse a atender case 4.000 solicitudes de servicio, entre as que se inclúen as de cans abandonados, que non son reclamados polos seus donos, e as de cans extraviados ou perdidos, que sí son reclamados e recollidos polos seus propietarios. E tamén estamos a garantir un servicio de urxencias de 24 horas ao día para a recollida de animais, a atención veterinaria, identificación, rexistro e tamén unha importante labor que estamos a realizar na xestión de colonias felinas, que abrangue desde o censo dos gatos ata o programa de esterilización e programas sanitarios das colonias. E neste último caso, no das colonias felinas, que puxemos en marcha a mediados do ano 2024, son máis de 40 concellos os que fixeron uso deste servicio, con máis de 1.200 gatos recibidos, dos cales esterilizamos e desparasitamos 1.140 e vacinamos 830. Así que seguimos apostando por estas prestacións aos concellos, que son fundamentais, de interese xeral e moi relacionada ca sanidade pública, a orde pública, o benestar dos animais e o medio ambiente. E sen deixar de falar dos concellos, hoxe tamén aprobamos máis de 2,7 millóns de euros para actuacións en 4 estradas provinciais que atravesan os municipios de Arbo, As Neves, O Porriño e Rodeiro. Nas notas de prensa que vos remitiremos a posteriori, pois irá máis detallado, pero por unha pincelada con carácter xeral, decir que aprobamos o convenio co Concello de Arbo e a Consellería de Educación para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 5201 Arbo Cabeiras Barcela por valor de preto de 410.000 euros. Tamén aprobamos o convenio co Concello das Neves para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP 4204 As Neves Estación por valor de máis de 734.000 euros. Aprobamos outro convenio, neste caso, co Concello de Porriño, para a mellora da mobilidade peonil na estrada provincial EP
2405 o Cerquido Budiño por valor de máis de 1 millón de euros. E, finalmente, hoxe tamén aprobamos o expediente para contratar as obras de mellora de seguridade viaria nas estradas provinciais EP 6201 Rodeiro Vilela e EP 6202 Rodeiro Oseira cun investimento de máis de 520.000 euros. No caso de EP 6201 Rodeiro Vilela, vais a actuar entre o casco urbano e o núcleo de Río, nun treito de 1,9 km cunha nova capa de rodaxe, ademais de construir unha senda peonil no núcleo de Río, cunetas transitables de seguridade e medidas de calmado de tráfico nese punto de Río. E no caso da EP 6202 Rodeiro Oseira, concretamente no lugar de San Martiño de Asperelo, vais a renovar un firme nun treito de 320 metros e se actuará sobre a rede de pluviais, executaránse cunetas de seguridade, construiránse un muro de contención e tamén se van a aplicar medidas de calmado do tráfico. Unha actuación que podíanse sumar outras e que se podían beneficiar veciños das parroquias de Carbuentes e Ernego se o Concello non reventara un posible acordo ao que por parte da Diputación estábamos disposto a chegar. E sen saír do municipalismo, que é un dos grandes eixos do noso goberno, outra das nosas bandeiras é a acción comunitaria. En este eido, hoxe aprobamos máis de 3,2 millóns de euros nas 3 liñas de axudas dirixidas ao tecido asociativo e ao movemento veciñal da nosa provincia con 3 plans: o Mais Aqua, Mais Novacua e a provincia comunitaria. E comenzo coas axudas dirixidas ás comunidades de usuarios de agua, o Mais Aqua e o Mais Novacua, dúas liñas que suman 1,8 millóns de euros e que van a permitir seguir avanzando na mellora da calidade das augas e das instalacións e a regularización das treidas. O detalle: a través do Mais Novacua aprobamos 360.000 euros. Esta é a liña de axudas para regularizar as treidas de augas veciñais, onde podemos achegar ata 6.000 euros para subvencionar o custo de redacción do proxecto de legalización e renovación ou subvencionar tamén os traballos de topografía, así como os gastos de xestión e tramitación. E aprobamos case 1,5 millóns de euros a través do Mais Aqua. Outra das nosas liñas de axudas para as comunidades de usuarios de auga da provincia. Neste caso, pódense beneficiar de ata 10.000 euros por entidade para instalar ou mellorar as infraestructuras e instalacións en distintos eidos. E, por outra banda, hoxe tamén aprobamos a liña de axudas provincia comunitaria, dirixidas ás asociacións de veciños, dotadas igualmente con case 1,5 millóns de euros. É unha liña de axudas que está dirixida ás asociacións de veciños e asociacións de mulleres da provincia. Poden recibir tamén ata 10.000 euros para subvencionar a execución de obras, equipamentos e outros traballos como desbroces e limpeza. E nos 3 casos, provincia comunitaria, Mais Novacua e Mais Aqua, o plazo para facer as solicitudes abrirá o día seguinte a publicación no Boletín Oficial da provincia e terán ata o 1 de abril do 2026. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos de ter impulsado estas 3 liñas de axuda, unhas liñas que medran no ano 2026 con respecto ao ano 2025 nun 20% e que nos 2 anos e medio que levamos de goberno xa se beneficiaron máis de 1.000 colectivos e donde xa temos consignados máis de 11,5 millóns de euros. Pola miña parte, era o que vos tiña a ben trasladar nos asuntos relacionados coa Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Non sei se hai algunha pregunta ou... Eu quería preguntar, xa que estamos hacia final de ano a Navidade, as Navidades, vamos, que como presidente da Diputación, con que se queda de todo este ano 2025 que está acabando, non? Non sei se algo que lle enchera especialmente ou algo do que está orgulloso do que se fixo en 2025. Bueno, eu orgulloso estou da provincia extraordinaria que temos e de todas
e de cada unha das accións que puxemos en marcha cando chegamos ao goberno e que agora, pois, moitas delas están visibilizando e vendo que foi un éxito e seguindo nese proceso que temos de escoitar, entender para entender. Hoxe temos un exemplo de un novo programa para a xuventude, remataba a Xunta de Goberno con accións para o asociacionismo, que estaba aquí olvidado durante 8 anos, medidas en materia de deporte, en cultura e concellos, que son os grandes beneficiados desta política da Diputación. Por lo tanto, satisfacción plena, pero isto non quer decir que nos crucemos de brazos. Aquí xa temos que ir ao futuro. O ano 2026 hai moitos desafíos por diante e pensando xa en todos eles. Eu quería preguntarle polo consorcio de bombeiros que mandaron o comité mandou unha carta pedindo que se cambie de interlocutor e que o xerente o responsable de que o servicio non funcione correctamente está en precario tamén os bombeiros. Quería preguntarle por este tema e sobre iso tamén, sobre como está o tema das plazas, que tamén en principio tenía que comenzar o de xaneiro xa os novos bombeiros e todavía non se comenzou. Nos, no tema das prazas, temos moi claro, tiñamos moi claro que tiñamos que convocar e sumar máis plazas, e foi un acordo que se chegou con eles mediante un proceso lóxico de selección de personal, donde hai que aprobar unhas bases nas que están en negociación. Dito isto, tampouco se pode esperar moito máis. Nos, a intención é que esas novos bombeiros comecen a traballar canto antes, logo de pasar o proceso de selección pertinente. Os acordos son para chegar a eles, e a Diputación de Pontevedra demostrou en todo momento neste proceso que cando chegamos aquí estaba moi enquistado, que somos quenes de escoitar e poder atender, se non todo, as cuestións que poidan ser de sentido común e beneficiosas para a veciñanza e, sin lugar a dúbida, que estén parques pechados é algo que non nos gusta. Aquí cambios en todos e cada un dos servizos se valoran e que dependen no día a día da Diputación. Non son cargos que están permanentemente ou estón para toda a vida. E o tema das plazas, o proceso, porque les van a catar no verano, igual non vai ser posible, non sei se... Vai a depender de se chegan a acordos nas bases. Listo. Muy bien. Muchas gracias.